Concluída a primeira semana do curso, os nenos do Colexio Ana María Diéguez de Asados seguen sen ir a clase en sinal de protesta pola falla de profesorado. Esta situación derivou no inicio do protocolo por absentismo escolar que xa lle foi notificado ás familias. Sen embargo, esta medida, coa que xa contaban dende a AMPA, non lles fará ni moito menos dar marcha atrás nas súas protestas. Era previsto, era algo que tiñamos xa, que contábamos con eso, cumplido xa ese plazo das faltas que marca para iniciar este protocolo. O centro vese na obriga, a pesar de que tamén apoian estas reivindicacións, de facer o seu traballo e iniciar ese protocolo, de momento de maneira interna. Bueno, que che chegue unha mensaxe de que, bueno, estás convocado por protocolo de absentismo, por non estar acudindo á clase, pode crear un pouco de, bueno, de incertidumbre en algunhas familias, trasladarlle tranquilidade, é un procedimento, é un trámite, por así decirlo, que inician, non estamos reivindicando nada que non nos corresponde por lei, as necesidades están aí, son reais, os informes están aí, e incluso pode ser que nos beneficie como familias. Ademais da cacerolada deste mediodía e de continuar con 0 alumnos durante as próximas xornadas lectivas, a AMPA estuda novas medidas de presión para lograr a incorporación dun titor para quinto de primaria, así como especialistas a tempo completo, que permitan ofrecer ao alumnado con necesidades específicas os apoios necesarios. Nós reivindicamos a necesidade dos especialistas a tempo completo, un PT, un AL, un profe de pedagogía terapéutica e un profe de audición e linguaxe, porque non se están cubrindo nin o 50% das sesións e no caso da audición e linguaxe apenas se cubre o 20%. Entonces, consideramos máis que xusta e máis que necesaria esta reivindicación. E despois a clase de quinto son 24 nenos, 24 personiñas, pero co acordo das ratios, co ponderamento dos alumnos con necesidades, según o que teñan doble ou triple, son 28. Ese ponderamento conta para a ratio, polo tanto, nós superamos, esa clase supera a ratio. Entón, non consideramos que esteamos pedindo nada que non este por lei.